alumnos da Asignatura de Valores Éticos do IES San Xillao que definen a deputación como... A parte do goberno que se ocupa das grandes estructuras. É unha institución onde controlan todos os poderes da noso provincia. Eh, para mí é a máis importante e o que fai máis cousas. Están repartiendo tamén as... El dinero los van repartiendo por los distintos concellos para fomentar su, su desenvolvimiento. Máis de 30 alumnos foron recibidos no Pazo de San Marcos polo presidente da Deputación, José Tomé, e polo deputado de Deportes, Efraín Castro, co fin de facer partícipes a todos eles da vida política. Canto mellor conocen os ciudadanos as institucións, saber que fan e para que sirven, que utilidade teñen para os ciudadanos, pois moitísimo mellor. E se iso podemos facer que a xente xoven, que temos que intentar implicarla na vida pública, na vida política, que participen, canto máis participen, mellor funcionan as institucións. Rapaces que tomaron conciencia da importancia que tenga política a hora de mellorar a nosa sociedade. Venda que aquí hai silencio, precisamente porque se sinten sobrecollidos, eh, acaban eh, coñecendo moitísimo máis as institucións en directo, as preguntas a me chegarán a mí en clase e creo que é a mellor maneira que coñezan o sistema democrático. O silencio duns xóvenes interesados polo día a día de institucións como o goberno provincial, dentro dunha iniciativa na que se adentrarán de cheo no sistema democrático. E o que estamos intentando é que coñecen as institucións. Dende o Concello, a Deputación, o seguinte paso imos ao Parlamento de Galiza e le matamos no Congreso do Estado. Visitas que fan que os máis novos acaden interés pola política. Porque perden moitas dogmas, perden moitos mitos do que é a política. Danse conta que en realidad é solucionar os problemas que teñen no día a día. Un día no que espertou en todos eles o interese polo coñecemento de institucións, que como a deputación tenden a man a toda a veciñanza de Lugo.